A Deputación inviste 24.000 euros na renovación do local da Asociación de Empresarios da Póvoa do Caramiñal. Modernizaránse as instalacións e mellorarase o servizo para o tecido comercial. A Deputación da Coruña segue a apoiar o comercio da comarca. O presidente do ente provincial, Valentín González Formoso, e o presidente da Asociación de Empresarios da Póvoa do Caramiñal, Fabri Vidal, asinaron un convenio de colaboración. O obxectivo é claro, apoiar a dinamización económica e a mellora dos servizos para o tecido comercial e empresarial do municipio. As dúas entidades suman esforzos para renovar o equipamento da asociación e o seu interior e modernízalo. Unha subvención que, conseguimos por parte da Diputación vai a constar do arreglo da patronal, é dicir, mobiliario, vamos a quitar todo isto e facer unha aula para facer cursos, estamos, para os propios asociados que queiran vir e queiran formar a súa xente e demais, algo que sexa para todos os asociados. Investiránse un total de 30.000 euros, dos cales a Deputación achega 24.000 a través dunha subvención nominativa consignada ao Plan de Emprego Local, PEL, e destinaránse para renovar tamén en equipos informáticos, tamén vamos a poñer un proyector para cando sea de facer cursos e demais, que estea ben dotado para a xente que veña. E, tamén queríamos meter software para que os asociados poidan ter tamén ese beneficio que queremos darlle a todos os asociados. Polo que sinala que se trata dun paso moi importante para a Asociación de Empresarios e para o comercio local. Que é un importe bastante importante, son 30.000 euros, dos que nos temos que asumir 6.000 euros, que sería o 20%, agradecidos á Diputación por confiar neste proxecto común para que o tecido empresarial daqui da Póvoa do Caramiñal se beneficie del. Xa que sostén que esta renovación do local dará un salto de calidade á asociación. Tendo unhas boas instalacións, pois tamén é primordial para facer proxectos, para facer reitero, cursos, formación e demais cousas que lle poden beneficiar a todos os asociados da patronal. O groso da partida, valorado en 15.000 euros, destinarase á obra da sala de reunións do local, que comprende a retirada das actuais butacas ancoradas, a adaptación de espazos para usos múltiples, traballos de pintura e a posta a punto dunha instalación eléctrica adaptada. Esta adecuación completarase co pintado xeral de todas as zonas comuns e a substitución das vellas butacas por 40 novas cadeiras móviles con pala de escritura para garantir a máxima flexibilidade e accesibilidade nas actividades formativas.